Boas xentes histéricas e benvidas ao aquelarre das histéricas do voso barrio. Chegamos ao penúltimo programa de Histéricas Históricas. Que mellor que rematar pois este programa que con unha das persoas que estivo presente dende o minuto 1 que foi Ses. Nada, xa vos desvelei a convidada porque non o podo aguantar, porque de verdade que faime inmensamente feliz, sobre todo a generosidade pois de vir a un programa altruista que se fai con tanto amor. Entón, nada, vos vou pedir un forte aplauso para a miña colaboradora Lucía e para a nosa convidada Ses. Un forte aplauso para elas. Bueno, Ses, benvida a noso aquelarre. Un placer, moitas grazas. Lucía, tía, estamos entrevistando a Ses. É forte, forte. Tú paralizada. Un pouco... temos nesta ocasión excusa para estar histéricas? Sí. Eu creo que sí. Xa de normal, non? Pero... Xa de normal un pouco somos. Pero hoxe máis. Pero hoxe máis. Quería que nos contara un pouco, Lucía, por que... a min e a Ses, porque esta tempada temos unha mascota que é o noso uterito. Os uteritos. Ondando un pouquiño, útero, ven da palabra histeron, grega, que ao final simbolizaba un pouquiño a enfermidade mental durante moitísimos anos que se lle atribuía ás mulleres. É como a excusa perfecta para desacreditar calquera cousa que podía dicir unha muller, non? E deixala, pois, quitártela de en medio, non? Por exemplo. Que bárbaros os tempos, Nada que ver agora, non pasa ni idea. Que difícil imaginar un mundo así. Pero o que dicías antes é que é verdade que non foi ata Inglaterra do século XIX que se empezou a tratar todos estes temas, non? Como se trataban? Pois ti eras diagnosticada, non? De histérica, ibas ao doctor e o doctor masaxeaba os teus xenitais en moitas ocasións delante do teu marido, quen fose, non? Ata chegar ao paroxismo histérico. E vos diredes, que coño é iso, non? Pois orgasmo, basicamente. O que pasa é que daquela non existía orgasmo feminino. O seja, non estaba recoñecido como que as mulleres podían ter un orgasmo, basicamente. Aí foi cando se inventou todo o tema do vibrador, no 1820, máis ou menos. Me encanta que me mires a mí como ti sabes claramente cando se inventou o vibrador. O teño a chuleta, No, 1870, fíjate. Uns aniños arriba, nada máis. E despois non foi ata 1952 que foi cando sí que se desacreditou como enfermidade mental. Eu non sei se vos parece que non fai tanto, non, diso. Realmente tamén se utiliza hoxe en día un pouco para desacreditarnos, non? O tema de que non escoitou unha conversación que acaba con ti é que és unha histérica, ou ti estás loca, non? Non sei se che pasou algunha vez, queres contarnos alguna anécdota? Bueno, penso que en xeral todo tipo de sentimentos intensos son xulgados de maneira moi diferente entre se os porta un varón e se os porta unha femia, non? E independentemente de cales sexan. Sempre digo que ao final a vehemencia, a firmeza, a asertividade, todo aquilo que nun varón representa, pois, non sei, de algún modo, solidez, carisma, pois non sigue sendo prepotencia, arrogancia ou cualquier outra cousa pexorativa, non? Ao final, o dramatismo, como queiras chamar, claro, sí, por suposto, iso non só non mudou, senón que está obscenamente presente. E ti senticheste algunha vez así? Ou sempre tiveches claro que era unha construción e que, por tanto, non tiña que ver con como eras? Si me sentía algo histérica, eu, intensa. Sí. Todos os días, eu son moi intensa. Eu e toda a xente que me rodea, sí, claro, eu son moi intensa e efectivamente existen persoas con niveis de intensidade moi diferentes. O caso é si sentín claramente que esa intensidade se criminalizaba por ser unha muller e que se fose un home, non só non se tería criminalizado, sino que se tería premiado en moitas ocasións, sí. Por suposto, claro, só hai que ser lúcido para iso. Que lista es.
Pois moi ben, ti tes algún artista así para recomendarnos? Artista de que arte? Síntete libre. Eu estaba pensando, pois, non sei, en unha pintora ou mellor, pero non sei. En verdade, a miña ignorancia en case todas as artes en xeral, pero bueno, casi me atrevería antes que a música ou a literatura que con ninguna Pois veña, a literatura. Veña, e xa que estás ti aquí a unha, non sei, recomendar a Pizarnik, igual a xente dirá, ostra, pero como recomendas a alguén tan obvio? Bueno, pois o obvio moitas veces por desgraza non é tan obvio, non? Unha muller tan inmensa como Pizarnik acaba de sair agora, non sei se sabedes, unha biografía, bueno, hai unha nova biografía maravillosa que recomendo inmensamente, e unha persoa, unha mente e un corazón pois demasiado intensos para este mundo. Tedes que ler a súa poesía. Pois moi ben, Bueno, con esta... se queredes. Pois con esta recomendación dunha artista plástica e dunha poeta, despedimos moi fortemente a nosa colaboradora Uxía e lle damos a benvida a Amara. Ademais, mira, nos ven estupendo porque xusto empezamos con literatura, que é o tema. O teu tema, tía. Fantástico, o sea, Pizarnik me flipa, teño os seus diarios, que é un tomo aí de Pizarnik, non os lin aínda, porque teño os diarios de Silvia Plath, de verdad, que mente máis lúcida podo engadir unha cosa, xa que sí, estás dito isto, favor. hai dúas biografías de dúas músicas que son espectaculares como músicas, pero como ser humano, moi controvertidas ambas, pero esa unha controversia que nun varón tamén se tería exaltado, e sin embargo a elas as dúas tratouselles moi mal, que son a autobiografía de Billie Holiday e a autobiografía de Nina Simone. As dúas son absolutamente imprescindibles. Que chulo. Apuntamos. E bueno, ademais animo a que nos acheguemos tanto a Pizarnik como a Silvia Plath, non polo rollo este de las poetas malditas, as escritoras malditas, sino porque de verdad é que teñen unha obra fantástica, en da que o final da súa vida fose tráxica, pero eran mulleres con moitas ganas de vivir. E bueno, eu sou unha histérica de primer nivel. A verdade é que antes como non sei canto fai que non estou en histérica, sabe moito tempo. Entonces eu antes de empezar precisei ir a comprar un plátano, porque se non iba a comprar un plátano a min este programa non me iba a sair ben. Tamén chocolate necesitei ir a comprar, porque se non tampouco iba a sair ben. O sea que, bueno, diagnosticadísima estaría no siglo XIX. Eu, como recomendadora de libros, propúsenme traer máis escritoras galegas, as miñas recomendacións. E ben moito caso, xa que estivemos falando da histeria e polo tanto da enfermidade mental, falar dun libro que se chama Non penses nun elefante rosa, de Antía Yáñez. Antía Yáñez é unha escritora xovencísima, que é do 91. Escribe literatura juvenil e tamén infantil e literatura adulta. Co seu libro Senlleiras ganou o premio Narrativa Illanova. E neste libro de Non penses nun elefante rosa, achégase a súa propia, a través dunha personaxe que se chama Aurora, achégase a enfermedade que a propia autora ten diagnosticada, que é o TOC, o trastorno obsesivo compulsivo. É moi interesante porque justamente o trastorno obsesivo compulsivo está moi banalizado, ¿no? Cantas veces temos unha manía e decimos, ui, que toc me dá isto, ui, que toc me dá lo outro, ¿no? Entonces, bueno, ademais de que ela méteche moitísimo nesa, ou sea, ten unha escritura que logra darte esa ansiedade que sufre cando nacen esas obsesións e necesita pois facer a compulsión que lle saia, que pode ser limpiarse o brazo porque sentiu que lle escupiu alguén e se non lle pode dar un ataque de pánico, ¿no? E entonces logra meterche como nesa ansiedade. E tamén o trata tamén pois desde o humor que se pode
permitir tratar unha persona que leva anos pois convivindo con esta enfermedade mental. E eu vos convido a que vos acheguedes, o sea, que é un libro que te papas en 2 días porque é maravilloso. Eu agora me estou lendo Senlleiras, que tamén é dela, pero é o seu anterior, e además ela é unha chica fantástica que é majísima, que vou a coñecín nun club de lectura. Entonces es de que vos reídes? Pensei que querías que falara do libro de... Xa presenta o libro de Antíoco. Era raro, era raro. Eu li Senlleiras, pero ainda non li. Senlleiras, pois eu agora vou por Senlleiras. Pois recoméndoche moito o de Non penses nun elefante rosa. Lerei. Jova, quero preguntarche, quero que falemos da saúde mental na industria da música. Sí. E claro, Eu ases nada, vai ser como unha charla de tranquis, non hai falta, verdad? Estásme preguntando se existe. Bueno, si existe. E como amanesas, no? O sea, ti como te enfrontas a que tes que sair a un concerto diante de miles de personas e o millor a día anterior o che pasou unha desgracia ou te está dando un ataque de pánico antes de sair ou te estás cagando por la pata abajo. Entonces, me gusta, de verdad, creo que... Bueno, quero falar disto. Hai que ter en conta que miña nai que traballa descargando camións tamén se pode estar cagando pola pata abaixo, ter un disgusto día anterior, e o que máis lle apetece non é ir a descargar camións, nin as persoas que se levantan para ir picar a unha mina, e me parece 1000 veces peor estarte cagando, picando nunha mina que nun escenario. Porque en último caso pode decir, un momento que me tengo que retirar, non? E ir un momento ao baño. Todas as persoas que realizan que teñen un traballo teñen que convivir con isto e a saúde e no noso traballo creo que non é iso, digamos, o máis complicado de xestionar da saúde mental. Creo que igual o máis complicado de xestionar desde o meu punto de vista da música é o que é complicado de xestionar en calquera traballo que leve consigo unha trascendencia pública, non? Cando ti eres, aunque sexa o pouquísimo coñecida que son eu, cando ti eres relativamente coñecida, vou dicir algo que parece perogrullo, non? Pero a xente ten a sensación de que te coñece, para ben ou para mal. E ti non tens que xestionar a túa personalidade ou a túa identidade ca xente, tens que xestionar a identidade que esa persoa ou a personalidade que esa persoa che outorgue, sexa exacta, sexa moito mellor do que é ou sexa moito peor do que é, non? Tes que manexar toda esa trascendencia e como se pode multiplicar nun momento determinado ou a magnitude que pode adquirir un acto, unha palabra. E tes que moitas veces convivir con algo que parece que eu só empecé, digamos, erradiquei do meu comportamento cando o sufrín, porque o ser humano somos ruíns, porque ata que nós non sufrimos unha dor moitas veces, cando esa dor nos parece banal, non reparamos o suficiente nela, non? E é eso de que a xente lle caías mal. A mí si me dan un euro por cada persona que me dixo, sabes, caíasme fatal, pero ahora caesme moi ben, non? E eu digo, pero é a primeira vez que te vexo. Entón eu digo, primeiro, non me parece mal, porque non me coñecías. Non me parece mal porque ese erro cometino eu 1000 veces, é dicir, caime mal tal persoa ou caime ben, igual estou igual de errada en ambos casos, non? Estou convencida de que moitas persoas que non me coñecen, que as que lles caio mal, lles caería ben se me coñecesen, e incluso moitas persoas as que lle caio ben, podría caerles perfectamente mal se me coñecesen. Esa dupla identidade da que ti non eres dona, da que ti non dominas, quizás é o máis complicado, e tes que, como digo eu, untarte en vaselina e pensar que eu verdadeiramente non lle caio mal a ninguén que non me coñece, non lle caio mal, simplemente non me coñece. E na era do odio e da desinformación, que é a era das redes sociais, do odio absoluto e da desinformación, a cantidade de ira que unha persoa que non te coñece pode soltar para eliminar a frustración que este sistema lle fai sentir, eliminar a insatisfacción que no seu día a día sufren, a tristura, os enfados, toda esa ira, ti nun momento determinado podes ser o foco desa ira,
Pero hai que pensar que non é persoal, que non eres ti, non é María Xosé Silvar, nin Priscila Retamozo, non. É unha cuestión de unha patoloxía social, porque non só hai enfermidades mentais individuais, creo que estamos na era da enfermidade mental colectiva. Colectiva. Totalmente. Entón, eso quizás é o peor do meu traballo, porque a vez che direi que eu sempre fui unha simpática. De pequena era simpática, non? Era como, ostras, non? E entón, de súpeto, empezar a lidiar cando unha muller se sube a un escenario e fala dun xeito vehemente, eso que falábamos antes, non? O que nun home se aplaudiría como firmeza, como solidez, nunha muller é sempre prepotencia ou arrogancia, que creo que son dous adxectivos que a min non me acaen. Creo sinceramente e humildemente o creo. Pero tes que loitar contra iso e lograr moi humildemente que non che importe. Buah, que brutal o que estás dicindo, porque eu lembro a entrevista que che fixo Javi Sebreiros na cafetería, e logo a min me fixo outra que conste que, a ver, ela en plan famosa e eu, sabes, como no, pero é que a ver si non me estou comparando, pero eu tamén quero unha entrevista de Javi Sebreiros. Pero cando se publicou esa entrevista, onde eu considero que tiven como un discurso o máis conciliador posible, se cabe facendo como un esforzo moi forte en ser o máis pedagóxica, rebaixando tal vez cousas que o mellor penso que nunha primeira instancia te poden xerar rexeitamento, e foi a onda de odio máis heavy que vivín nunca. Iso que eu me enfronto todos os días a adolescentes, quero dicirche. Pois no, xente en internet iso desexándome a morte, que non tivera traballo, non sei que, eu, pero por favor, que lle fixen a esta persoa. Me axudou entre comillas que bueno, eu falei con Javi, porque sinceramente pois o levei mal. Javi me dixo, bueno, mira a entrevista de SES, e pasou exactamente o mismo. Ti nunha entrevista dicindo algo que eu creo que era de sentido común absoluto, que creo que ninguén podería estar en desacordo, porque era unha realidade que era, bueno, pois un pouco a ver, como explico, porque claro, a teño que citar tendo al lado, é raro. Este rollo das artistas, non? Como se lles obriga, bueno, pois... No, falamos da hipersexualización no mundo da música. Grazas. Sí. Xa me estaba metendo con Aitana en calquer momento, Dios mío. Estaba sudando. No, porque ademais quero matizar sobre unha cousa. Cando eu falo da hipersexualización, nunca falo das mulleres como culpables, sino como víctimas. Claro. Por lo tanto, aquí non se trata de falar de ninguén para atacala, senón de falar de alguén para defendela, non para atacala. E ademais é que o explicaches perfectamente no vídeo. Quero dicir, xusto iso, eu creo que queda clarísimo no vídeo esa idea. E aínda así, os comentarios eran de hate dicindo xusto o contrario que estaba explicando perfectamente no vídeo, e foi moi complexo para mí. O sea, a mí me axudou a entender o que acabas de dicir, vale, é que non é co vídeo, é que non é o que está dicindo, porque no vídeo está quedando claramente o que ela está dicindo. Es con la movida que esta persoa vende antes a súa casa, ou do que cree, e fixo un experimento social con unha ou dúas persoas, porque estou loca, pero tampouco tanto, de falarlles logo por privado e dicirlle, ¿por qué me dis isto? O sea, no entiendo. Me expliquei mal, hai algo do que eu dixen que non foi claro, que era a nivel o feminismo non é o contrario do machismo, é a igualdade. Basic de todo. Pois logo falando por privado foi como, sí, perdoa, que non te entendín, pois tes toda a razón. E foi como, tío, me desexaches a morte, fai 2 tweets. De repente es mi colega y se quiere venir de cañas, y fue raro, y no sé. Bueno, es que además ter que tomarte tiempo después de esa violencia de tratar de explicarle a esta persona no sé qué cosa, es que me parece... Bueno, e despois hai unha cuestión hai unha cosa que eu creo que non é unha opinión, que é un dato, e é dicir, hai xente que xa decidiu como lle vas a caer, xa decidiu que vai a opinar de calquera cousa que vas a decir moito antes de que o diga, e non teñen unha bola de cristal diante. É dicir, depende moito máis do seu estado anímico, do seu grado de satisfacción ou insatisfacción ca súa realidade, que de ningunha outra cousa, non? O que está claro, hai un refrán castellano que me parece incontestable, que di, el diablo satisfecho es una buena persona. E viceversa. Entón, eu que fago? Que fago eu? Desinstalar as redes sociais. Eu instalo as redes sociais para dicir,
vou tocar, que moitas veces non o digo eu, o digo da oficina, por un simple motivo, porque eu non son un home, eu son unha muller, e a min educaronme para que non só me importe, sino que sexa determinante e transcendental na miña vida o que opinen de min. Tanto como para chegar a blanquear o meu discurso, a facelo light ou a que sexa necesario, a pedir perdón por pensar. Pedir perdón por pensar. Porque estamos ademais na era... Isto é especialmente grave para mí no caso das mulleres por un motivo. Se eu estou aquí non fregando agora mesmo na casa dun señor, sin cobrar, é porque houve mulleres que se atreveron a teorizar, que se atreveron a ser disidentes e, sobre todo, que construíron a disidencia ou enfocaron o seu discurso disidente á maioría, á hexemonía. Intentaron introducir ese discurso, intentaron facer dese discurso marxinal o discurso hexemónico. De Clara Campoamor a Rigoberta Menchu. Na actualidade, a disidencia, ambos bandos falan para si mesmos, até o punto de criminalizar o debate, até o punto de considerar negativo dialogar cunha persona que pense diferente a ti. É dicer, se históricamente se criminalizou pensar diferente, na actualidade criminalízase pensar. Pensar. E ti e eu non estaríamos aquí se non existisen mulleres que se atrevesen a defender non como Victoria Kent, sino como Clara Campoamor, moi vehementemente a súa posición. Non decir como Victoria Kent, bueno, vale, pois que non voten as mujeres porque senón vai ser doble voto para a derecha. No. Vamos a votar, claro que vamos a votar. Nuestro sonidista claro está que muy sí. de acuerdo ahora mismo con vehemencia. Isto tamén non podemos facer nós. Claro que sí. E se alguén non o fixera antes que a min, eu aquí non estaba. Así que o primeiro que hai que ser tamén é agradecida. E valente, pero non de boca solo, Hai que ser valente. Se non existira, habería que inventala. Pero fixadevos, para min o importante que bueno, es que perdón, non me podo concentrar porque temos no público e me va a matar por isto. A unha das nenas do Comando Igualdade, que é un proxecto educativo, e está dicindo, es que, porque a ela vemos de falar isto en aula, non? Porque ela precisamente é moi sinalada por esta vehemencia e por ser rapaza e ter esta vehemencia, porque hai outros rapaces na súa clase. Hai outros rapaces na súa clase que son igual de vehementes, incluso diría violentos nalgúnas ocasións, e sen embargo iso é tomado por, bueno, hai que ter calma, hai que explicarlo ben, hai que ter pedagogía, e sen embargo ela, por respostar a iso, é sinalada permanentemente. Incluso por min, que lle teño dito, a ver, Elena, cálmate, porque un día te van a denunciar. Pero, que importante é escoitar a unha referente falar neses termos. De verdade, para min, que ben que rematar así esta tempada, tía. Que conste que a vehemencia de ser sólida, quero dizer, a vehemencia non como forma, sino como forma e como fondo, quero dicirte, porque moitas veces tamén parece que solo esa, no, é dicir, o primeiro que hai que ser o sea, o primeiro que ten que facer esa rapaza, ademais de, por suposto, ser libre, ler moito, informarse moito, porque este mundo é moi complicado, cada palabra que ela diga, non só cada movimento, sino cada palabra que ela diga vai ser moito máis analizada, moito máis peneirada. Entón, unha das cousas que a mí me parece super importante resaltar para as mulleres, aínda que sexa así, e é duro, hai moitas mulleres, amigas miñas, que están en desacordo comigo. Eu sigo dicindo que nós non estamos aquí para, o sea, claro que para comportarnos igual que un varón, claro que sí, pero nós estamos aquí para que algún día naza unha muller que se poida comportar como un varón e ser xulgada igual que a ele. E moitas veces para iso, por desgraza, temos que preparar o dobre. Temos que preparar o doble, a veces exixirnos o dobre, non cunha exixencia autodestructiva, pero sí, intentar ser incontestables tamén na teoría. Por desgracia, por fortuna, porque realmente, as túas letras, por exemplo, notas
ou polo menos é a miña impresión, que eu non son música ni nada, pero dunha calidade non solamente na mensaxe, senón tamén no fondo, en que é música que disfrutamos, que non solamente ten un mensaxe superpotente, senón que é unha mensaxe que nos une, que nos a poñemos pois para festis, que os poñemos despois dunha mani, quero dicir, é importante esforzarnos polo que dicías antes de ser hexemonía no sentido de, bueno, pues de ter calidade e aparte unha boa mensaxe. Non sei se o que estou dicindo é unha tontería, pero para min tamén é valioso nese sentido. Eu referíame a facer, cando me refería a facer do marxinal o hexemónico, neste caso facer desas teorías que en algún momento foron marxinais, facer algo hexemónico, e neste caso non me refiro a nos adaptarnos ao formalmente hexemónico, sino conseguir que o noso xeito de facer poida chegar a ser sen vender ese xeito de facer. É que entendoche perfectamente, pero por exemplo, no curso de teoría feminista que dimos a Mare máis eu, lembro ter esta discusión de falar de que o feminismo tiña que ser hexemónico, ou que polo menos tiñamos que buscar iso, non a forza de adaptarnos, sino a forza de facer o noso sentido común. E sin embargo, como un medo de non hai que ser hexemónico, porque hai que estar nas marxes, e hai que... A ver como digo isto, eu sendo ademais argentina, migrante, pobre, tal, non é que me estea metendo coas marxes, senón que para min o fin do discurso ten que ser gañar a batalla, aínda que non a gañemos, aínda que non, para min perder as formas nese gañar a batalla tamén é perder. Non sei se me explico, pero que eu sí que quero que me escoiten, quero que sexamos escoitadas, quero que Histéricas Históricas escoite canta máis xente mellor, non me chega... Estou moi orgullosa de que sexan as veciñas as que nos escoiten, pero oxalá sexamos moitas máis. Sí, sobre todo non estar falando para nos mesmas todo o rato, non estar sempre nesa marxe autorreferencialista, dándonos a razón as unhas ás outras. Non, hai que chegar a máis. É que darnos a razón as únicas, xa non necesitas que eu che dé a razón, non necesitas. O que necesito é que miña nai o entenda, o que necesito é que miña tía o entenda, e que sobre todo necesito que o meu tío o entenda. Eso é o que necesito. Eu e sobre todo as que van vir detrás de nós. É dicer, é que falar para ti mesmo, esa desaparición do colectivo, da loita colectiva na actualidade é tremendamente rendível para as cúpulas políticas, tremendamente rendible, e sobre todo limitar a nosa subversión ás redes sociais, ao Instagram, limitar a nosa subversión a iso, é maravilloso. Totalmente. Están encantadas e encantados todos. Están encantados. Bueno, que? E agora que? Porque agora quero prender lume cousa. Sego encendida. A ver, eu quero facer unha pregunta, pero decía, hai que facer que nos entendan. E te entenden? Na tua experiencia, sí. Sintes que te entenden? Claro, o problema é que o acto de comunicación non require eso de emisor, de canle, require de recepción, non? A problemática actual para que te entendan é que a recepción está moi mermada, por non decir anulada, non? En primeiro lugar, esa era da inmediatez, a velocidade, decir, a xente ten moi pouca capacidade de concentración. E despois, viña agora lendo Las bellas banderas de Pier Paolo Pasolini, non sei se coñecedes ese libro, pero é un libro maravilloso onde Pasolini contesta a preguntas que lle fan nun xornal italiano, non? Nos anos 60, e fala da perda, da pauperización cultural, non? Do pobo, non? Hai 60 anos. Ostras. Si Pier Paolo levantara a cabeza, ese proceso de pauperización cultural que non é nin galego, nin español, nin europeo, que é global e que vai costa abaixo e sen freos e que se está agudizando cada vez máis por uns medios de desinformación que nos anulan incluso cognitivamente, incluso a nivel puramente físico. Merma moitísimo o proceso comunicativo, independentemente do talento do emisor ou da emisora. Entonces, e da vontade do emisor ou da emisora, e diríache máis, da vontade do receptor ou receptora. Porque o dano é tal, a nivel social e a nivel, repito, puramente cognitivo, que é moi complicado facer que alguén che escoite o suficiente tempo, co suficiente interese, e por desgraza, ca suficiente capacidade como para abarcar un discurso complexo. E só un discurso complexo nos pode sacar desta situación.
son un discurso complexo. Polo tanto, necesitamos que a xente teña a capacidade, o interese de abrazar eses discursos complexos para sair dunha situación de adormecemento, de alienación extrema que non nos está introducindo, que xa nos introduciu nunha volta, digamos, ao sistema feudal, no? O que se chama o feudalismo digital, non? Volvemos a ser escravitude. Non sei se lestes o último libro de Preciado, de Paul Preciado, de Disforia Mundi, en que fala algo moi interesante, dice, o poder, agora falar, digamos, do dominio vertical, creo que máis lúcido xa, máis que falar de poder político, falar de adicción, falar en termos de adicción. O que temos é unha sociedade de adictas e adictos a dispositivos que nos envenenan, pero que nos pagamos, ¿no? E aí está, ligalo con algo moi interesante que o núcleo do consentimento, ¿no? O consentimento como algo que legitima todo, e a elección, o mito da libre elección. Total. Que vale para todo, a ninguén se lle ocurriría dicir que unha persoa que tenga anorexia elixe deixar de comer. Non existe a gordofobia, non existe unha superestructura político-ideolóxica que che di que ti, se queres ser fermosa, tes que ser delgada. Non existe. Decides deixar de comer. Isto está moi superado, evidentemente está moi superado. Sin embargo, con outros temas como a hipersexualización ou esta adicción digital, o mito da elección sigue sin cuestionarse en ningún momento. O grande triunfo é que nos creamos libres. Ese é o grande triunfo. Hai unha frase mítica dunha revolucionaria africana do século XX que decía: liberté a 100.000 escravos e a moitos máis tería libertado se eles fosen conscientes de que o eran. E a pregunta é: como facemos a unha sociedade adormecida ser consciente de que o está? Pois xerando estes espazos, creo eu. Ai, perdón, ia desaplaudir, sí, porque... Eu creo que xerando estes espazos, ou polo menos é o que nos intentamos nas aulas, non? Te está escoitando agora esta idea da liberdade e do contractualismo e de como se está metendo na nosa sociedade dun xeito brutal, e estaba pensando en primaria, que me estou atopando con nenos e nenas que xogan, sabes, o mítico xogo da botella. Vale, pero agora en vez de bico, podes escoller entre bico ou labazada. Te dan unha hostia. E entón, cando un deles ou unha delas, neste caso era unha nena, pois se queixou do golpe, ninguén na clase entendía a queixa e lle parecía ilexítima. Claro, porque ela decidira xogar o xogo. Efectivamente, como ti aceptaches participar, entón temos dereito a continuar co xogo aínda que esteamos vendo que o estás pasando mal, aínda que te vexamos con ansiedade, nos dá igual, porque o importante é que ti aceptaches o contrato do xogo. E claro, é absolutamente brutal, pero tampouco tenían un espazo onde poder reflexionar sobre iso, porque cando tivemos o espazo de reflexionar sobre iso, empezaron a... Bueno, pero vos atopaches algunha vez nunha situación onde vos tamén aceptaches cousas que non queríades aceptar, pero que vos sentiches obrigadas? Claro, empezaron a sair casos de todos, nenos e nenas, especialmente de nenas, pero de nenos tamén, que, bueno, pues por aceptación social, por medo a quedar en ridículo, por medo, bueno, mil cousas, e entón todos estaban participando dunha, pois eso, dunha filosofía de vida que realmente, que todos estaban sufrindo, pero como non tiveron nunca o espazo para poder charlalo e para poder poñelo en común, pois realmente era a primeira vez onde falaban. Sí, o que pasa que eu creo que nunca existirá, o sea, creo que se nos facemos todos os que estamos aquí, se facemos unha reflexión sobre cantas veces o día nos confundimos coacción con elección, cantas veces escollemos cousas, consideramos que é a nosa elección cando verdadeiramente nos sentimos coaccionadas por moitísimas cousas, polo que dirán, por moitísimas cousas, non só os nenos. Eu só creo nunha medicina, e só creo só nunha,
que é a educación. Non creo en ningún tipo de medida a posteriori e moitísimo menos de medidas punitivas, senón só creo na prevención. E por desgraza, a creación destes espazos, e non quero ser condescendente, porque pecamos moitas veces disto. Eu non estou de acordo contigo, desde o absoluto respeto, en que estes espazos sexan trascendentais. Estes espacios son necesarios, pero non teñen tanto poder como nós podemos pensar. Eu creo que o verdadeiro poder está na educación, o verdadeiro e único poder está na educación, porque o verdadeiro e único poder é crear individuos desde moi pequenos que non teñan programado toda unha serie de verticalidades, toda unha serie de pirámides no seu interior. E a única maneira, este neno é verdad que esta nena ou este neno en un momento determinado, este individuo, independentemente da súa idade, poda topar un espazo de protección. Pero un espacio de protección non significa que el non sufra ou que el estexa programado ou que se desprograme para non sufrir. Non. Unha vez o saques dese espazo, vai ir ao mundo real. E o mundo real é o que é. E o que necesitamos é que o mundo real sexa un espazo seguro. E a única maneira de construir individuos mira, eu era moi de Rousseau, non sei por qué, porque este señor la verdad de verdad non sei por qué, me decepciona, porque non sei por qué en algún momento considerei que o ser humano, me diría él, claro, é bo por natureza. Supoño que porque eu son de natureza idealista e durante moito tempo crin que o home, o ser humano, era bo por natureza, non? Na teoría do gabinete baleiro, de Locke e todas esas cousas. Pero agora, como non, considero como Simone de Beauvoir, que o ser humano non só non é bo por natureza, sino que é malo, porque biolóxicamente estamos programados, o instinto de supervivencia leva a poñer o ego por diante do alter, sempre. Polo tanto, a programación, digamos, biolóxica non é a empatía. Creo, como Beauvoir, que nacemos, non sei se malos, pero non bos, e que son os valores que é a cultura, a educación na fraternidade, na solidaridade, na empatía, na bondade, o que nos fai bos e boas. Eu creo que é verdade, a única maneira de que teñamos unha sociedade que parece que está, fixadevos como se radicou isto, falar de persoas boas como de bondade, que está fuera isto, non? Está xa, pero como de bondade, sí. Necesitamos unha sociedade de persoas boas, de persoas ás que lle doia a dor allea, non só a propia, de persoas ás que lle doa tanto ou máis facer sufrir que sufrir eles. E iso só se consigue mediante educación, porque non creo que nós, cando nazamos, veñamos programadas para protexer aos demais, sino para protexernos a nós mesmas, e a nós mesmos. É a educación a que nos ten que ensinar que para protexernos a nós mesmas temos que ensinar a protexernos a todos, e para iso hai que abrazar algo que tamén está moi en boga, que é poñer a sociedade no centro e non o individuo, a sociedade. E unha vez poñamos o cuidado da sociedade no centro, o individuo estará protexido dentro desa sociedade. Para min, no, que decías, quizá estes lugares, estes espazos non son trascendentes e sí que a educación, pero para min este é o espazo onde nos podemos atopar esas persoas que estamos intentando liberarnos. Son necesarios. Sí. E liberar a outros individuos e darnos cariño e cuidados entre nós cando estamos todo o día na loita, en pé de loita, ¿no? Entonces, para mí, e estos son esos espacios os seguros, ¿no? Aos que chegar a xente que sae desas formas de pensar. Entonces, para poñelo en valor, amorado. No, por favor, no, pues, pareciu que o devaluei. No, por favor. No devaluei, Por Deus, todo o contrario, de feito... No, ademais que aquí outra cousa non, pero es que estamos plenamente de acordo, porque realmente a educación
E ademais é que é moi importante que o digamos, porque cada vez nos ponen máis trabas para entrar nesa educación e para poñer o colectivo no centro. En realidade estamos indo xusto cara ao contrario, entón é moi importante que reivindiquemos. Aquí vou a facer, porque teño aí as mestras, Claro, que aquí somos educadoras. Aquí, Pris educadora. Ahora sí, totalmente. Estou recordando unha anécdota que, se me permitides, podo contar unha anécdota que me pasou en Cuba. Si pasou en Cuba, podes contalo perfectamente. Todo o que pasou despois do 59 en Cuba, hai cousas moi encomiables e cousas moi criticables. Non vou entrar aí. Vou entrar en algo que me pasou cando foi no 2009, que me quedei, o sea, eu non o cría. Mira, estaba en Santa Clara en unha casa con unha rapaza, estábamos falando, ela era dali, díxome, ¿le puedo hacer unha pregunta? Díxome, digolle, sí, claro. Dice, ¿es verdad que en Europa, porque igual que nos decimos América, como si América fose así, fose a nosa habitación, ¿no? Eles din Europa, ¿no? Dice, ¿es verdad que en Europa las mujeres dejan de comer para estar más delgadas? Eu miro a miña irmán, digo, esta está de coña. Digo, sí. Y me di, ¿y por qué? Y le digo, ¿cómo que por qué? Dice, sí, ¿por qué? Y le digo, ¿tú aquí cómo eres? Ella era así, pero era así, ¿no? Normal. O sea, te ibas por ahí, costivas o que te guste. Sí, sí, sí. Y digo, ¿yo cómo son? Y dice, usted delgada. Y digo, ¿y mi irmán? Mi irmán é moito máis delgada que a mí, ¿no? E dice ela, su hermana es flaca. Como dicindo, no me haga insultarla delante de ella, por favor, ¿no? Bueno, claro, despois expliqueille, non? É dicir, pois de onde eu veño, mi irmán é normal, eu xa estou bastante entrada en carnes e ti eres moi gorda. E ela me miraba como dicindo, que va. Queda. Claro, que pasa? Cando ti vas pola rúa e non ves ningún cartel de señoras en biquínis sin poros, que digo eu, por onde chora esta xente? Non tiene lagrimal, nin lagrimal, non? Se ti te crías desde moi pequena vendo imaxes irreais, absolutamente irreais, de corpos delgados, hipersexualizados, modificados de todas e cantas, desde a golpe de bisturí ata a golpe de Photoshop, para crear un canon inalcanzable que se convirte na túa meta día tras día. Cando as nenas de 8 anos xa teñen anorexia, cando as nenas de... Cando ti te crías nunha sociedade onde non existen eses cartéis, donde ninguén está esperando que unha señora saia desnuda a dar as campanadas, porque non saen, porque saen vestidas igual que os señores. Onde, e cuidado agora con esta frase, ponela aí en un podcast que xa verás. Sí, isto vai ser un tweet, bueno, sabes? No. É dicir, cando ti vives nunha sociedade onde non estás afeita a ver corpos irreais, pois o que leva consigo, obviamente, a aceptación da propia fisionomía, claro. O que quero dicir con isto é que mentres na sociedade non sucedan determinadas cousas, todo, cuidado con este, que eu son super en contra deste engano da saúde mental, dos libros de autoayuda, de tú non eres feliz porque non quieres, e isto vale igual agora mismo para unha nena que está en Gaza que para Tamara Falcó, porque é igual, o sea, a nena, a refugiada siria, si non es feliz, es igual que Tamara Falcó, es porque non quiere. Esta falacia da meritocracia e da privatización da saúde mental é tremendamente rendível para os sistemas. Porque se nós empezamos a darnos conta de que o que nos está roubando a saúde mental é a xestión política, igual se lles acaba o chiringo. Pero se os propios escravos están concentrados en dicir, no, como fago eu para cambiarme eu, para nos... Pero mira, tío, se ti chollas 12 horas diarias e non che dan nin para darlle de comer aos teus fillos, ti crees que a tua infelicidade parte de que non eres capaz de xestionar o qué?
Si Tamara Falcó traballase 12 horas e non tivese para darlle comer aos seus fillos, considerarías que a súa saúde mental é tan fácil de conseguir como é na actualidade? O sea, permitir que nos fagan culpables da nosa miseria e aplaudirles e comprarlles os libros en el FNAC. O sea, guerra eterna aos libros de autoayuda. Guerra eterna. Lean a Kropotkin, lean a Kropotkin. Bueno, vou dicir que eu manifestei moitísimo que viñeras e funcionou, o sea que... bueno, non sei... Es que eu me quedo sin palabras. Es que, eu quero falar das eleccións. Xa que estamos... Xa que, Claro, a ver, xa que porque- sacamos a Kropotkin, No, por que non? Porque acabas de Por falar. certo, Kropotkin ten un libro maravilloso, perdona, que se chama El apoyo mutuo, ou Apoio Mutuo, digo sempre en español porque obviamente son libros que lín en español, que fai unha defensa do socialismo, da teoría socialista desde o ámbito biologicista, moi interesante, porque sempre se utiliza ese ámbito, digamos, o ámbito na natureza para xustificar poñer o individuo no núcleo, e Kropotkin fai unha defensa interesantísima, super amena e moi asequible do socialismo falando de organismos, ¿no? Falando desde a bioloxía. Moi interesante, o apoio mutuo. Pois Bueno, pois apuntámolo. entón, eu tamén recomendo Unión Obrera de Flora Tristán. A ver, se me Na está mesma quitando, liña. se me está quitando chollo nesta mesa, que a recomendadora eu de libros- recomendo memes a todo trapo. Eu non sei se está disfrutando, pero eu de verdade que me estou pasando como na miña vida, Estou living. Perdón, Amara. E así ir as eleccións, a ver, que... Eu estou ilusionada. Ti como estás, Ses? Quen está ilusionada? A ver, ti vas Por preguntar... aí, a ilusión. A ver, que levante a man. Majo está ilusionada. Majo, ti sempre estás ilusionada. De verdad. Ti que opinas? A ver, ilusionada ou non, Cés? Mira, eu, como sempre, Gramsci... eu direi como Gramsci que eu son pesimista por intelixencia e optimista por vontade, non? Neste caso, a miña vontade non é trascendental, porque, obviamente, o meu voto conta igual que o de todos os colaboradores de Telecinco, cousa que me fai cuestionar a democracia diariamente. Considero que o meu voto tería que contar moito máis que os de todos os colaboradores xuntos. Parecenos ben. Ai. Votamos por iso. Pero, bueno, non sei. A priori está complicado. Penso que está complicado. Que difícil, non? Complicado. E ademais, aquí o que sí que podemos apuntar, ou creo eu que é interesante apuntar, é que Galicia históricamente botoulle a culpa o sea, toda a vida, desde os anos 80, desde que eu nacín no 82, o que levo escoitando é que os vellos, cando morran os vellos, non, o sea, que a culpa de que se saíse a dereita era dos vellos, non? Resulta que por desgraza, este eterno retorno nietzscheano que estamos vendo a nivel global, porque Milei non é galego e Le Pen tampouco vive en Santa Comba, nin Santiago Abascal é de Viveiro, pois todo isto que estamos volvendo a ver dista moito desa análise tan superficial e tan incluso costumista que nós tiñamos interiorizada. Na actualidade, eu creo que, digo, a mí me recorda, a mí que me gusta moito Paco Umbral, porque é un dos meus escritores favoritos, independentemente de que ideolóxicamente non me sexa cercano. Creo que as mulleres, se só poidésemos ler escritores ou escritoras cercanas intelectualmente, non teríamos nada que ler. Supoño que memes a todo trapo, nada máis. Entonces,
Entón, recordame, cando lees La leyenda del César visionario, non? E fala todo do movimento José Antoniano, non? De aqueles chavales, de aqueles 4 pijos con pistola do ano 34, que eran nenos, niños bien, ou nadie al volante, non? E que eso é o que se está vivindo actualmente, non? E que non é a xente maior, porque a xente que nos anos 80 tiña 80, hoxe xa non está, porque o único que viviu tantos anos foi Fraga e tamén acabou morrendo. Entón, temos que facer análises un pouco intelixentes xa, non? E ver que, obviamente, o que dicíamos antes, a esquerda é a posición que pensa na sociedade, que pensa na maioría, que pensa na bondade como saída. E a esquerda, para construir unha sociedade que pense niso, necesitamos educación, cun sistema que se a dereita non só o intenta, sino que triunfa empobrecendo cada vez máis os sistemas educativos ao longo do mundo, o que está creando votantes de dereita, o que está creando votantes maleables, egoístas e de dereitas. E o sistema educativo galego e español está tan empobrecido que a mí me parece super. Eu que ia ser profesor de literatura, ao final acabei sendo o que son, que non sei exactamente o que é, pero que ia ser outra cousa. Pois eu recordo que o nivel, que incluso exagerado, non? A mí en algún momento me parecía un pouquiño caramba, non? Ler determinadas obras, que sei, Tiempo de silencio con 16 anos, parecíame caramba, non? Cando agora de repente os meus compañeiros e compañeras, moitos delas din, non? Que no meu instituto en literatura española en cuarto de eso están lendo Harry Potter, non? Nos consideramos que isto non ten trascendencia. Non la ten. Claro, e parece que dicir que isto é absolutamente consciente e absolutamente voluntario é ser conspiranoica. Non é ser conspiranoica. É que para que eles poidan seguir amasando, para que o 3% da poboación mundial sexa dono de toda a riqueza do mundo, necesítanse estes sistemas deseducativos. Necesítase iso. Eso é o que se necesita. Quantos anos tes? Cantos me botas? No, 30. Vou te dir o que me dixo un día un fulano que dixo que cantos me botas? Dixo, me bota que me treman as pernas. Mira, cantos anos tes? 30. Non eres nova. No, eu non son nova. No, é que isto tamén é necesario. 100%. Isto é necesario. No, con 30 anos non eres nova. Eu xa son a señora maior, como María Dolores Pradera. Como digo, eu vou empezar a usar moño bajo. Non. É broma, pero non é broma. É dicir, tamén estamos asistindo a un proceso de infantilización da sociedade. Pero desde cando unha persoa de 40 anos é unha nena? Eu xa estou moito máis cerca da menopausia que da miña primeira menstruación. Eu non son unha nena, non son xente nova, e ti tampouco. Sabes quen é xente nova? Os de 15, os de 16, os de 18, os de 20. Xa non moito máis arriba. Xa non moitísimo máis arriba. Isto é moi importante. Eu son pasado, eu considérome pasado. Bueno, chica. No, sí, por favor, que non se lea como un discurso derrotista. Non son nova, independentemente de que non sexa carca ou de que non sexa... É dicir, con 40 anos non eres unha chica, eres unha muller. E con 30 anos eres unha muller. Con 15 anos, con 18 anos eres unha chica. E non pasa nada. E non pasa nada. De aí ven ese rollo. Señora. Dices ti, ostra, é que non eres nova. Como? Que é malo isto. Claro que non son nova, teño 41 anos. A min decíasme con 15 anos, cando oías, morriu moi novo, tiña 41, e ti decías, mi madre, xa era vello, xa podía morrer. Non, isto é verdade, é dicir, pero a historia eu non son nova, pero non pasa nada, porque ademais, unha cousa é ser vella e outra é ser carca. Eu entendo que cada xeración ten o seu código, que eu non entendo o código das xeracións que están agora aquí, e intento... Eu teño unha irmã que lle levo 17 anos, que ten 24, ela sí é nova, pero está aí, está aí. Ela vai repartendo carnes de... Claro, e eu lle digo, tía, que eres unha muller, xa. Eres unha muller, e mentras sigamos eso que... Non, é a xente, non, mire usted ten 20 anos.
con 20 anos, se ten, non por falar como unha nai, se ten idade vostede para exixir certas cousas, permítame que eu teña o dereito de exixirlle a vostede certas outras. E nós, con 30 anos, xa non somos a xuventude, con 40 anos, xa non somos a xuventude. A xuventude ten 15, 16, 17, 18, esta nena. E a xuventude está nun estado de vulnerabilidade terrible. O sea, eu non me cambiaría por ninguna de vos, de 15, 16, 17, 18, 19, non me cambiaría. Porque eu non medrei cun dispositivo que me contaminaba a todos os níveis, que me dificultaba pensar, que me dificultaba saber quen son, como relacionarme, aceptarme a min mesma, aceptar o meu corpo, aceptar... E vos sí, vos estades medrando así, tanto ti, os teus amigos, as túas amigas, e necesitades cambiar o mundo, porque sodes vos quen ten que cambiar o mundo. E partides e ides con pesos. Nós aínda corríamos sin pesos, vos corredes con pesos. Tedes que libertarvos de un dispositivo ou aprender a xestionar un dispositivo que vos anula moitas veces, que anula a vosa capacidade de pensar. E eles son os que verdadeiramente teñen que construir isto. E isto non o digo como, parece que estou apuntillando, pero son cosas que... Sí, parece que te estás metiendo conmigo. No, pero que me parece superinteresante, porque ademais, detrás deste rollo de prolongar chamarnos chicas ata os 60, sí. hai edadismo, hai o rollo de dicir, hostias, que se non somos chicas es malo, como o rollo de dicir eu son máis gorda que miña irmán, sabes, si, eu son máis gorda que miña irmán, ser señoras, non? E sabes por que digo eu son máis gorda que miña irmán en vez de eu son máis forte que miña irmán, sabes por que digo eso? Primeiro porque son máis gorda, e segundo porque ser gorda non é malo. Claro. E tamén son máis maior, e tampouco é malo. Somos mulleres. Sí, pero me sigue preocupando. Bueno, estou completamente de acordo. Es que vas a decir completamente ofendida. Completamente ofendida contra... Bueno, esta persona... No. Pues, te prometo que no te voy a cancelar. Yo no. No. O grave que eu siga sendo... O sea, hai... Es que estou completamente... Me acaba de facer clic, né? Todo o que acabas de dicir, sinceramente. Tamén de autoanálisis do meu discurso. E entón estaba como pensando que é o que me levou a min a ese discurso. E claro, que é o que me leva a min a ter ese discurso? Non ser nova, sino ser a máis nova de todos os espazos de militancia que comparto. E iso ten que preocuparnos, claro. O que ti acabas de desvelar tamén é a normalización de que eu sexa, xa con 30 anos... como acabas de apuntar, a máis nova de todos os proxectos pues feministas nos que son activistas. Claro, é un problema, porque ademais iso tamén fai que eu estea postergando ou vai a postergar tamén porque a militancia e o activismo tamén require dunha gasoliña, dun tempo que ti tes que invertir, que é así, que é certo, que claro, a determinada idade xa empeza a ser un pouco lastre, se empieza a ser bola, quero decirte. Tamén se comeza a ser bola pola organización do traballo, pola precariedade que existe e demais cousas. Entón, claro, eu lembro cando era adolescente, con esos 16 ou 17 anos, claro, eu podía darlo literalmente todo pola loita. Porque aí eu vivía cos meus pais, me volvía, me facían a comida, non tiña que pagar un alquiler e demais. Agora o teño que dar todo pola loita e de paso buscar como cojones chegar a fin de mes. E é unha movida. E entón, claro, eu estaba como moi agobiada con iso e acabas de dar resposta. Claro, es que yo debería estar ya jubilado. No, porque ademais hai pouco fun a ver, hai un montón, unha ponencia dunha bióloga na Mariña que dixo unha cousa que, como diste, a min tamén me fixo moito clic. A tía era genial, non me acordo do seu nome, pero hai anos xa. A tía decía, falabanlle non como levaba, que non é por estar aquí apuntillando, salme a de formación profesional. A min gusta máis chamarme resistente que militante, porque eu creo que o coherente é dar por sentado que todos os seres humanos, independentemente de que seamos XXXY, somos iguais e, polo tanto, hai que resistir nesa idea que é a verdade.
non unha opinión, un dato. Esa é a verdade. A igualdade é a verdade, polo tanto somos resistentes e non militantes. Pero, dito isto, decía, a verdadeira, e eu, pero ratifico absolutamente e segundo cada unha das súas palabras, a militancia ou a resistencia dura, non é aquí, é isto, no escenario. Se a xente aplaude por inercia, ti ponte nun teatro e fai. Non? Non é unha broma, pero non é unha broma. A verdade, decía ela, a verdadeira loita, a dura é a doméstica. A dura é a doméstica. É moitísimo máis dura unha cea de noite boa co teu cuñado que calqueira escenario. Non, é broma de cuñado, pero é moito máis duro verte de repente nun ámbito privado, con 3, 4 persoas que están dicindo barbaridades e dicir, pero que merda falas? Que estás dicindo? Que dicilo nun escenario onde, por certo, a maioría da audiencia probablemente xa está ali para verte, pagou unha entrada para verte e di ti tamén se pagas unha entrada para verme, todo o que dixo che dá polo saco, ostra, curso de economía doméstica, non? O sea, que decir, non gastes guita neso, non? Decir, onde está o duro? O duro e o que verdadeiramente pode facer cambiar o mundo non é este podcast, o escenario non sei que, non, é o día a día. É atrevernos a parar, a frenar determinados discursos que están naturalizados e que están normalizados. Porque outro bando que existe está envalentonado e non lle dá medo falar en alto nas terrazas, aquí, alá, dicir tonterías, defender xenocidios, facer o que faga falta, non lles dá vergoña. E, sin embargo, nós estamos tan achicadas, lograron que criminalizásemos a nosa propia ideoloxía, que non é ideoloxía máis nobre que crer na igualdade. De feito, non se me ocorre unha causa pola que mereza morrer. Creo que se hai unha única causa pola que mereza morrer é esa. E lograron que nos avergoñásemos, que escoitemos e non sexamos quen de decir na nosa mesa ao noso familiares, eso é o duro, non aquí non é duro, aquí é facilísimo, porque o faz e a xente aplaudeche. Pero na mesa non se aplaude, e ademais non só non se aplaude, sino que se pode reventar a cea, que túa nai despois diga non te dixen eu que te estiveras. Claro, e xerar unha situación tremendamente incómoda. Pero é que hai unha cousa, decía Pierpaolo Pasolini unha cousa super interesante, decía, cando acabou a guerra, caímos no estado máis perigoso que existe, que é a normalidade. O estado en que te adormece, que che fai esquecerte de autoanalizarte e de analizar os demais e o que está pasando e o que están facendo contigo. E a laboura do poeta é crear artificialmente o estado de emerxencia continuado, un estado de alerta en que non nos permitamos o letargo, en que non nos permitamos esa normalidade que parece pacífica, pero que leva irremediablemente outra vez a unha nova escravitude, que é o proceso no que estamos actualmente. E para evitar esa normalidade hai que falar. E para crear un mundo mellor, aunque pareza unha cousa moi fácil, a xente cree que se pode crear un mundo mellor dun xeito cómodo. E a mí me parece increíble. Non se pode ser tan imbécil como para pensar eso. Non se pode ser tan imbécil como para pensar que se pode cambiar o estado no que estamos cómodamente, sin incomodar a ninguén. Sen incomodar a ninguén. Eu creo que o primeiro que ten que... A mí cada vez moitas veces ti que consideras que é necesario para decir determinadas cousas, para dir... Mira, eu digo, si crees que creo que é necesario, por exemplo, para que unha muller como a nós poida ser libre facendo a súa música ou facendo outra, sabes o que é necesario? Asumir que vas caer mal. Asumir que vas a incomodar. Asumilo. Poñer nunha balanza a túa ética, a túa coherencia, o teu amor pola humanidade, o teu amor por ti mesma. E na outra, a aceptación ou non aceptación dos demais. E ti verás cal pesa máis. Pero non creas verdadeiramente que a túa vida, se eres coherente, vai ser cómoda. Non o creas, porque entonces sí que, non sei, creo que eres, según di o dicionario, imbécil.
Bueno, eu xa non podo continuar con esta entrevista, teño a pel de galiña, quero escoitala e tomar notas. Pero bueno, creo que estaba comprobadísimo que non podíamos rematar Histéricas Históricas sen ter a Ses aquí sentada. Foi un agasallo tremendo esta conversación, este diálogo. Estouvos a todas e cada unha das persoas que estades hoxe aquí eternamente agradecida por terme dado a oportunidade de poder sentarme ao seu carón e ter esta conversa. De verdade que non sabes, hubiera pagado, y eso que yo soy muy cutre. No me gusta pagar cosas. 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 Lo paso mal. Y hubiera pagado, ¿eh? De verdade que foi un auténtico luxo. Quédame con esta... Non vos quedes con a reflexión de non pagar, por favor. Quedadevos coa reflexión. Sobre todo porque esta xente acaba de pagar. Entonces, toda. No, quedadevos con esa reflexión da loita diaria, da loita do día a día. Porque creo que bueno, que realmente se algunha vez tivemos unha idea de mandar unha mensaxe deste programa, pois foi esa, que Histéricas Históricas éramos todas, que isto é un aquelarre para darnos forzas e para coller gasoliña, pero que ao final a loita está aí fora contra os cuñados, os compañeiros de clase, hai os cuñadas primos. tamén, hai cuñadas, que eso bueno, é un cliché. Non me corrixas no meu monólogo final, por favor, te lo pido. No, é que despois me desexan a morte a min tamén. Pero fíjate, toda razón, hai cuñadas tamén, pero hai que rematar este programa. No, foi un auténtico luxo. No, pero sabes cando é o problema? Cando ni siquiera é o teu cuñado, é que o mellor é o primo co que te criaches toda a vida. É que o mellor é o primo co que xogabas de pequena. E eu creo que aí é cando máis costa, porque un cuñado é de outra familia. Sí, o teu irmán, o teu pai, o teu nai, sí, claro. Tamén... Perdona por facer este... No, agora me corrixe todo. Alguén quere falar, no. va... Es broma, está estupendo. Por Deus. De verdade, foi un luxo. Non, e por rematar con un pouco de esperanza tamén, e el gusto que dá cando 3 navidades después ese mismo cuñado, cuñada, primo, prima, ven e te quere explicar a ti o que é o feminismo, que está enteradísima agora. O sea, eso é un placer íntimo que é un luxo e non está despremiando tampouco. O noso traballo diario tamén ten eses premios que tamén son diarios e que tamén pasan desapercibidos, pero eu teño visto a rapaces de clase que lles discuten as miñas nenas do comando e logo 2 cursos máis adiante explicarche elas a ti porque está mal dicir embrismo. O sea, quero dicir, hai esperanzas, a xente avanza, o que estamos facendo este camiño diario, evidentemente, pois ten premio ao final, que é saber que estamos loitando pola igualdade e que estamos xerando un mundo mellor, polo menos do que intentar deixar un pouquiño mellor do que nos o recibimos. Agradecemento inmenso outra vez. Es que esto es moi fuerte. Eu non sei se vou superar unha vez esta entrevista. Moitísimas grazas de verdade a todas as persoas que o fixetes posibles, a toda a equipa que foi un día complexísimo de grabación e o fixo estupendo e traballa arreo para que isto sexa posible. Agradecemento infinito a mí, non entiendo. A Distinta. Agradecemento infinito a Distinta. No, y bueno, y a Morada, nada, pues ya está.